que sería, pois a que vedes aí, residuo é aquilo que nós xa non imos empregar máis e, polo tanto, desenvolvemos unha necesidade de desfacernos dele. Vale. Polo tanto, elementos como os que vedes aquí, bolsas de plásticos, envases de plástico, latas, cartóns, etc., formarían parte de iso que nos coñecemos como residuo porque empregámoslo, pero chega un momento no que xa deixan de ter valor para nós, polo tanto, hai que desfacerse deles. Vale. Pero